Leva un reflexo bordado a cadeneta vermella, segundo o modelo recorrido na línea de Moscán. Mide 3 metros de longo e, por suposto, a saya de picote colocado. desta meña, según a confección. Mira qué bonito todo. Este un tecido feito no tear de trasaldaina, densa de pano 100%. Con los trajes tradicionales de aquí de la zona. Remontas e zócalo en cor pardo e azul. Segunda peza recollida en Manán. A decoración desta lensa no seu zócalo ten un motivo que a fai distinta, pois reproduce un xarrón de flores que non se atopa en ninguna outra. E aquí temos a Tere cun traxe de boda de Bolaño, un traxe de cerimonia do século XIX. As pezas testemunhas foron recollidas en Bolaño, parroquia de Castroverde. Os tecidos empregados, un pano tipo béjar de saya con veludo de algodón, igual que a súa mantela e o seu mantillón. As pezas de cubrir están ricamente engalanadas con agremán da feira feito no tear, de xeito artesanal. Chama a atención o mantillón, empregado sempre por mulleres casadas, neste caso de festa. A camisa ten unha laboriosísima carga de traballo manual, con entredous de palillos de fino fío, emprega lorzas, vainicas, jaretas e puntillas, abotonada con presillas feitas a man e puñetas altas. Vamos a acompañar a Ellen, vale? Este era un traxe dunha muller económicamente moi acomodada. Leva panos de seda en peito. E aquí temos a Leo, bobadilla, traxe folclórico e capa española. Un traxe dos considerados folclóricos. A peza máis reseñable é o chaleque que leva Leo. Unha reproducción fotográfica da colección de fotografía feita por Ruth Matilda Anderson, perfectamente fotografiado aló polo 1925. Bordado na peiteira, con espalda e costa de liño e remonta de veludo na espalda. A monteira, pintada por Dionisio Fierros, de xeito tan detallado. Aquí se pode ver como na súa estrutura e decoración non pasa desapercibida. Esta peza foi reproducida logo de visitar o Museo Etnolóxico de Ribadavia para así podela facer con exquisita confección. De pano e veludo é un exemplo de como se reproduce unha peza con rigor. Leo luce unha capa española de exquisito pano feita en Seseña que pertence á súa familia. José Martínez Pérez trae un traxe de boda de finais de 1800 do concello de A Cañiza, Pontevedra, na comarca de A Paradanta, comarca esta situada no sudeste da provincia de Pontevedra. O traxe é propiedade de Rafael González Goyanes, que vestiu a irmá da súa bisaboa no día da súa boda. Este traxe consta de unha camisa de liño adornada con lorzas no peito e mangas e con encaixes de bolillos. Esta é a única prenda que non pertence ao traxe. As enaguas son confeccionadas en algodón con encaixes de bolillos. A saia de raso, chamado de pel de pexego, polo seu tacto semellante ao pelo de dita froita, está adornada con cintas de pasamanería con cristal. Por riba da saia, o manteo de pano sedán e veludo de seda, adornado con pasamanerías feitas artesanalmente, bordadas en cristal por riba dos sombreiros. O dengue, do mesmo xeito que o manteo, confeccionado con pano sedán e veludo de seda e adornado tamén con cintas de pasamanería feitas a man e bordadas en cristal sobre a cabeza. Un pano de seda beige ornamentado cunha greca floral polo seu contorno. E por riba do pano, unha mantilla tamén confeccionada en pano sedán e veludo de seda, e bordada con pasamanerías e cristal feitas a man. Os brincos son de ouro, chamados brincos de reloxo, dada a súa forma, como era habitual nesa zona, e sobre o peito cadeas de varias voltas en prata dourada con cristos preñados tamén en prata dourada, como se solía levar na zona, dada a súa proximidade co veciño Portugal.
ben Iván Cafú, cun traxe denominado folclórico, un traxe que consta de camisa de liño con peiteira traballada, técnica de costura mixta, cirolas tamén de liño, calzón de pano 100% lá, abotonadura na perna e peto, chaleque según o modelo, con pano de lá 100% solapas de veludo e espalda de liño. A chaquetiña é a peza principal deste traxe, con técnica mixta, fitas feitas a gancho, remontas de veludo negro de algodón e formas tan fermosas. Unha peza curta para realzar as formas do home. Monteira betanceira, baixa, segundo foi fotografiada por Matilda Anderson no seu viaxe por Galicia. Este traxe representou a Galicia na exposición de 1925. Era propiedade da familia do Cafú, un gaiteiro de Betanzos de gran sona e recoñecemento. Como novidade, este ano no desfile do traxe, para irnos renovando máis bonito. Vamos a traer traxes combinados de outras provincias e nesta ocasión, este ano, comezamos convidando a Ourense, os do interior facendo piña contra o Eixo Atlántico.